A Xunta entrega e a Protección Civil de Lousame un remolque totalmente equipado con material de emerxencias. O tenente de alcaldesa Ramón Martínez recolleu o material que servirá para mellorar a atención en emerxencias neste concello. Un acto celebrado esta mañá en Vedra, en o que se entregaron 5 vehículos pick-up e 7 remolques, un dos remolques tamén para a Pobra do Caramiñal. Un remolque que conta para as súas funcións cun equipamento que inclúe unha electrobomba sumersible, unha motobomba para augas residuais, xeradores de electricidade portátil, motosserra, rozadora, torre de iluminación e kit de balizamento e sinalización. A colaboración entre a Xunta e os concellos en materia de protección civil e emerxencias permite dotar aos membros dos servizos municipais dun equipamento adecuado para realizar o seu traballo nas mellores condicións e desta forma prestar unha atención máis eficaz e garantir a seguridade da cidadanía. A entrega de hoxe dá continuidade á folla de ruta iniciada para mellorar a calidade de resposta e a seguridade nas actuacións de prevención de riscos e nas intervencións en emerxencias en calqueira punto da comunidade galega, mediante a dotación de máis material e equipamento ás agrupacións de voluntarios de protección civil e grupos de emerxencia supramunicipal. O Goberno galego tamén mantén a aposta pola formación actualizada no eido das emerxencias, que se imparte de forma centralizada dende a Academia Galega de Seguridade Pública.